O sindicato Labrego Galego Comisións Labregas fai fincapé nos danos ocasionados pola entrada da maquinaria pesada durante os labores de extinción dos incendios forestais producidos nas últimas semanas. Nalgunhas zonas, a apertura de cortalumes con bulldozers deixou prados e parcelas agrarias inservibles para sementar os cultivos de inverno. Desde o sindicato aseguran entender que a entrada de maquinaria é unha situación comprensible no medio da emerxencia provocada polos lumes, pero din que os efectos nas tareas de cultivo deixen agora as persoas labregas afectadas nunha situación moi complicada. Aseguran que sen unha intervención por parte das administracións, os prados permanecerán desfeitos e será imposible sementar a tempo, xa que coa chegada das chuvias non se poderá acceder ás leiras con maquinaria agraria. Desde o sindicato labrego entenden que se ben se actuou tendo en conta as circunstancias excepcionais, agora hai unha responsabilidade por parte da Xunta de Galicia no arranxo dos danos ocasionados polo dispositivo antiincendios. Exixen, polo tanto, que a Xunta de Galicia asuma a súa responsabilidade e active de inmediato os medios necesarios para reparar os prados e leiras afectadas, garantindo que as explotacións poidan retomar canto antes a súa actividade normal.